Un día cando era neno levantábamos pola mañá, había ali bastantes veciños da nosa edad, daquela éramos 5 irmáns nosotros, ali en frente da casa había outros con 5, éramos moitos. E a correr cando non había escuela. Cando había escuela, na miña casa non me perdonaban un día que non pudera ir que non deixara de ir á escuela. Bueno, viñamos á escuela, éramos 80, había matriculados 95 pequenos, pero éramos 80 habitualmente. Bueno, atendíanos unha maestra por grupos, moi traballadora. Era a primeira escuela que tiña, pero andábamos así. Bueno, salíamos ao recreo, resbalábamos tiñamos zocas, e onde había unha vagoada así, e xogábamos a eso, xogábamos a escondite, e a pelea, sabes? Na escuela, o habitual, chegar, poñerse a ler, leíamos polas mañás, tiñamos os lunes aritmética, os martes geografía, os miércoles matemáticas, os sociales, así íbamos estudiando, outros que estaban empezando a ler, iban por grupos, pero máis ou menos era o que había todos os días. Antes había escuela o sábado, descansábamos os jueves pola tarde. Aquí ao redor da iglesia, había un punto aí no centro da iglesia, o último que chegaba, como se dicía, a pandaba. A pelota tamén xogábamos, xogos tradicionales que había daquela que non había cousas así, a parte da pelotas, outros artificios non había.